Interven a continuación o alcalde de Paradela, José Manuel Vázquez. Bos días. Non se me puxo nada fácil esta introducción despois de que o querido profesor Alonso Montero fixera amplio abano de todo o que é a vida de noso poeta Manuel Rodríguez López e os que me precederon, como xo, unha palabra que é bastante complicado. Pero bueno, quixera trasladar o agradecemento a todos os persoeiros que hoxe nos acompañan, o público, a familia en especial, e como non a Don Xesús, a Alonso Montero, a Anxo Lorenzo, a Manolo, xefe territorial, por estar aquí con nós. Isto para Paradela é un banzo máis, unha escaleira que se empezou a frabar desde un elenco de amigos, como había dicido o profesor, pois, con motivo do seu pasamento, o ano 90, cando se nos vai Manolo, e cando verdadeiramente o botamos de falta. Este alcalde que convivíamos un pouquinho con ele, porque só nos viña a visitar nos mes de agosto, facía unha visita, personalmente acompañado de un escritor, como por exemplo Ángel Fole, outra veces con Cibrade, pero sempre viña con alguén que podíamos o concello, íbamos a falar cas persoas maiores, e tiña un xeito de falar con Xesús que era algo que nos engatusaba a todos. Oíte palabras a él como Randulfe, o seu lugar de nacimento, Sesmonde, Andreave, Vilarabunte, era un placer escoitarlo. E de todo sabía algo. Nosotros tuvemos a sorte de convivir ese pouquinho con ele. Cando xa lo ganamos para nós, para Paradela, o motivo da súa jubilación, do traballo, por ben, pasar sucede o que sucede. Cando temos ganado, os poucos anos que vemos disfrutando dele, por 55 anos, veo a parca e se non o levou. Cando estaba na mellor edade para seguir engrandecendo a súa obra. Pero digo que no ano 90 arrancou Paradela, gracias a eses amigos de Manolos, ese gran elenco que refleja moi ben Xulio na parábola das cereixas, que todos engatusados, uns trouberon a outros, se os poñemos a nombrarlos, pois sería casi un relatorio indeterminado, que habíamos acabado esta mañá. Pero eses todos foron poñendo o seu grado de arena. E os de Paradela non fixemos máis que ser a base, o terreo de xogo. Desde logo, sentímonos satisfeitos de haber podido ter un persoeiro tan importante entre nós, de ter esos grandes amigos que nos frouxo a nosa terra e de poder seguir facendo este traballo que era o que tiña no seu espírito. Non foi outra cousa máis que a vontade, que era o que estaba a facer cando faleceu, de traballar en exclusiva pola cultura galega. Non pudo traballar físicamente, pero sí deixou ese abano de amigos que estamos a seguir a súa obra, o seu ideario, e desde logo, por parte do Concello de Paradela e dos ciudadanos de Paradela, se vai a seguir adiante. Lembrando que levamos 20 anos de certame literario, para o ano que ven se for por 20 anos, e os 25 do pasamento. Como sempre, lle fago unha lembranza ao señor presidente, o ano 15 é un ano moi significativo na vida de Manolo, 25 do pasamento e 20 do certame literario. Non acabo ca frase, sería un ano bom para poder acceder a algún premio da Real Academia Galega, porque xa está ocupado. Pero podemos que no ano 15, de algún xeito, se retome esa idea e Don Xesús este con nós o ano que nós celebremos ese ano que seña Manolo o persoeiro das letras galegas. Moitas gracias e perdón por verme atrevido a falar detrás de tan importante.